O pasado venres 25 de maio tivo lugar no Hotel Los Abetos de Santiago de Compostela a 28ª edición da Lacón Network, a xa clásica xuntanza periódica de emprendedores vencellados ao sector galego das tecnoloxías de información e das comunicacións. Nesta edición, a Lacón Network comezou cunha charla a cargo de Juan Santes Mases, conselleiro delegado de Citralia. Santes Mases expuxo as claves do éxito deste e doutros proxectos, así como a súa visión sobre o futuro inmediato do sector. Yo animo a todo el mundo a que piense en el autoempleo, a que piense en generar ideas, a inventarlas y a divulgarlas y sobre todo a compartirlas, ¿no? Y lo que creo que es que tenemos que brindar a nuestros hijos, brindar a la gente joven, a los que están empezando, posibilidades para demostrar y para desarrollar su talento. Tras la finalización da conferencia, deuse paso á comida informal e de networking típica de todas as edicións deste evento, o cal pode traducirse en futuras colaboracións ou alianzas para futuros proxectos.